Pro Sindicato Unificado de Policía, a decisión do Goberno local de instalar pivotes cortando o paso na Rúa Peregrina é unha medida que entorpece o traballo dos servizos de emerxencia. Queremos prestar un servicio de calidade á cidadanía e para eso estas barreiras, neste caso son volardos, pero poden ser outro tipo de elementos, e o que fan é dificultarnos o acceso e retardar a resposta da Policía Nacional e de outros servicios de emerxencia ante calquer requerimento do cidadán. Obviamente, a máis presenza policial no centro de Pontevedra pois vai ser moito mellor para a prevención e para a investigación de feitos delitivos. Hoxe expresaron o seu descontento con 3 movilizacións. Comezaron as portas da subdelegación do Goberno para seguir xunto aos propios pivotes. Finalmente remataron trasladando a protesta ao Teatro Principal, no que se celebrou o pleno municipal. Levar a cabo este tipo de medidas é un desprezo máis do propio Goberno municipal hacia as forzas e corpos de seguridade. Xa estamos acostumados, xa vimos varios episodios deste tipo e dende o seu, como sindicato maioritario da Policía Nacional, pois decimos basta xa. Nas súas protestas reclamaron menos volardos, máis policía e que precisamente a falta de efectivos o que impide, aseguran, que poidan realizar patrullas a pé polo centro da cidade de xeito eficiente. Por a falta de persoal, as patrullas a pé tamén se necesitan máis patrullas para facer máis zonas, cubrir máis zonas, e con un vehículo cúbrese bastante máis rápido. Estamos pedindo persoal todo o tempo, entón estamos co persoal bastante xusto, como para tamén añadir patrullas a pé, que en determinados momentos se fan, pero non son viables neste momento. Entón, creemos que é máis efectivo o apoio policial en vehículo. Ademais do SUB, tamén se opuxeron a instalación destes elementos sindicatos como a Confederación Española de Policía ou os propios bombeiros de Pontevedra.